xente conta que na Pedra da Moura habitan dúas mouras moi fermosas que se convertían en serpes. Din que estas damas bélidas gustaban de ir á festa, como común dos mortais, e cando regresaban para o monte acompañadas de algún mozo, pois a súa fermosura era engado para acompañantes, ao chegar un pouco antes da devandita pedra, parábanse e non deixaban que os mozos as acompañaran máis aló. Un día, un destes pretendentes non fixo caso e seguiunas ata a pedra. E cal foi a súa sorpresa cando viu que as mouras que acompañara esa noite se transformaban en serpes arrepiantes e desaparecían na peneda. Tamén contan que outra vez unha destas mouras díxolle ao seu pretendente que era víctima dun feitizo e que debía axudala a romper co pesado encantamento. A moura díxolle ao rapaz que a seguise ata a pedra e que pasase o que pasase non se asustara. Así o fixe o mozo, pero tan pronto chegaron á pedra, a moura transformouse en serpe e amosouse ante el con repugnante fasquía e un carabel nos beizos. O rapaz asustado saiu correndo sin cumprir a súa promesa de axudala a se desencantar. Contan os veciños da zona que en tempos de antes, cando se ía co carro ao monte en busca de toxo e leña para o forno, o baixar polo antigo camiño que pasaba por riba da pedra do fundamento, sentían un eco enorme e as laxes facían un estrondo tremendo baixo os seus pés, como se a pedra que pisaban estivese oca por dentro. Este insólito fenómeno asociábase ao feito de que nese mesmo lugar se aparecesen as mouras. Outros pensaban que baixo este lugar tan especial existían túneis ou covas nas que habitaban os mouros. As xentes falaban da luz dos sete camiños, unha misteriosa luminaria que adoitaba verse de noite nesta zona. A luz aparecía de súpeto e se desplazaba en liña recta sobre o horizonte. Chegado a un punto, daba a volta e emprendía o camiño oposto. Moitos veciños, vencendo o seu medo, subían ata alá para ser testemuños de tal fenómeno. Para algúns, era cousa do outro mundo ou mesmo da Santa Compaña, pero non faltaba quen relacionaba esta misteriosa luz cos contrabandistas que por aquela época da posguerra frecuentaban estes montes. Din que coa chegada do cuartel de Figueirido e a presencia do exército, esta luz foi desaparecendo.